A comarca noiesa acollía esta pasada fin de semana a 30 edición do Rally de Noia, segunda proba puntuable do Campeonato Galego de Asfalto. Baixo a organización da escudería Berberecho, a competición iniciábase moi cedo, ao redor das 8 da mañá, coa participación dun total de 127 inscritos. Todo un récord nos tempos que corren, o que ven a evidenciar a importancia e repercusión desta proba. Os mecánicos das distintas escuderías no parque pechado de Labarta apuraban a posta a punto dos vehículos para unha xornada que se presaxiaba complicada, máxime coa adversa climatoloxía, que sen dúbida lle poría as cousas complicadas aos pilotos. A priori, entre os favoritos a levarse a vitoria final, Iván Ares, co seu Porsche 997 GT3, e Alberto Meira, co seu Mitsubishi Evo XR4. Amador Vidal, cun Volkswagen Polo N1, e Javier Cousiño, cun Skoda Octavia Go Rally Car, tratarían de poñerlle tamén as cousas difíciles aos dous primeiros. En canto a Copa, Top 10 driver Pirelli, Iago Silva, Alberto López Belón, Celestino Iglesias e Félix Macías, entre outros, partían como os grandes favoritos. Sergio Tabeallo e Pedro Ortigueira no volante FGA, e Diego Aneiros e Domingo Molinos na SR Cunjo partían tamén como os grandes dominadores destas dúas categorías. Dende un primeiro momento, Iván Ares e Álvaro Bañobre, co seu Porsche 997 GT3, marcaban os mellores tempos nos primeiros tramos. Ademais, o piloto da escudería La Lindeza vería como as primeiras de cambio o seu máximo rival, Alberto Meira, tiña que abandonar debido a problemas coa bomba da gasolina na súa montura. A partir dese momento, a carreira convertiuse nun man a man entre o de Cambre e Amador Vidal, que co seu Volkswagen Polo N1 intentaba poñerlle as cousas difíciles. Aínda así, os problemas coa transmisión deste último impediron que o duelo fose a máis. Unha situación que aproveitou moi ben Iván Ares, e a partir de aí se dedicou a xestionar a súa vantaxa, levándose a vitoria final do rally, a segunda proba consecutiva da tempada, despois da súa vitoria no rally conocido. Manteñen a fronte do campeonato galego, sendo ademais un dos claros favoritos a levarse o título. En primeiro lugar, darvos a enhoraboa por esta vitoria nesta 30 edición do Rally de Noia. Supoño que para vos é unha gran satisfacción. Sí, é verdad que moi ben, ¿no? Despois da climatología, como se presentaba, non era nada favorable ao noso coche, que é tracción trasera. Bueno, o abandono tamén do noso máximo rival polo título, Alberto Meira, facilitounos un pouco o traballo, pero bueno, xa no primeiro tramo conseguimos ganarlle por unha boa vantaxe, o sea, quere dicir que o ritmo era bo para ganar o rally, non? Estando todos. Pero bueno, unha vez el abandonou, pois dedicámonos un pouco a probar cousas de cara a próximos rallies e nada, como diste, moi contento de vencer aquí en Noia, ca cantidad de público que había e todo, pois moi contentos. Acabo de dicir, Iván, supoño que a meteoroloxía que condicionou bastante. Sí, bueno, un pouco ya teníamos ya previsión por parte de unos compañeros que trabajan en el tema de meteorología, de que ya iba a ser un rally complicado en el tema de la lluvia y un poco en los reconocimientos, viendo cómo era el tipo de tramo y por dónde transcurría la prueba. Nos preparamos el rally de una manera un poco más especial, con un poco de técnica, poniendo un poco en valor las dotes de pilotaje de Iván y el equipo estuvo al 100% para ponernos un coche a punto para poder disfrutar de esta prueba con unos tramos magníficos y estar luchando hasta el final por la victoria, como así fue en todo momento.
Segunda proba puntuable do rally do Campeonato Galego, para vos pleno de momento, supoño que máximo a... Sí, a verdad que 2 vitorias consecutivas ao principio do ano, coeficiente máximo na primeira, nesta coeficiente 7, é moi importante de cara a final de ano, non? Pero bueno, ainda quedan moitos rallies, poden pasar moitas cousas, pero bueno, por ahora vamos primeiros con a boa vantaxe e podemos nos permitir o luxo de cometer algún error, non? Non moitos, pero algún aínda así. Supoño que xa estarades un pouco preparados para o próximo, non? Sí, un pouco, bueno, xa durante o ano pasado estuvemos propoñendo, bueno, sacando conclusión deste tipo de coche para este tipo de tramos que hai aquí en Galicia e chegamos a boas conclusións. Santiago é un rally que nos gusta, tuvemos boas experiencias en outras edicións, este ano van facer un rally especial, un estilo aniversario, hai moita xente comprometida en facer unha boa proba e intentaremos pois seguir o ritmo de carreira que estamos tendo para de cara a optar ao final de ano polo título. Ao mesmo tempo temos que ser conscientes, este tipo de reglamento tanto ano pasado como este, a regularidade no campeonato é super importante. Tampouco temos que lanzarnos moito a aventura, o que sigue o equipo Ares Racing desde o primeiro momento en todas as probas que participa loita pola victoria. A ver como transcurre, a ver como está a climatoloxía, cando fagamos os reconocimientos veremos que nos vamos a encontrar e intentaremos loitar como sempre por estar no podium mínimo. A verdad que é un traballo moi complicado da organización porque é un rally que hai moitísima xente, en todo momento a xente moi ben colocada, comportándose moi ben, e a verdad que por organización un 10, porque estuvo todo baixo control en todo momento. Sí, máis de lo mismo, non? É un rally que este ano, pola climatoloxía, polo número de inscritos que había, era complicado de elevar todo baixo, digamos, o horario previsto e a organización neste caso cumpliu perfectamente e a afición ao mesmo tempo, moi ben posicionada nos treitos, animando, parecía increíble a cantidade de espectadores que se xuntaron nesta comarca de Noia e co tempo que facía era increíble. Moitísima xente animando, moi ben colocada, perfecto. Podemos catalogar de que o Rally de Noia non vamos poñerlle un 10 porque sempre hai que poñerlle algún reto para que consigan, ¿no? Para que sigan traballando, pero un 9 lévano pola nosa parte seguro, ademais. Moi ben, moitas gracias a vos. Por detrás de él na segunda posición quedaron finalmente Amador Vidal e Francisco Lema, o seu Volkswagen Polo N1. Sí, para nós un éxito, pois non habíamos probado o coche, un coche novo, Amador que levaba bastante tempo sin correr, unha proba, adaptándonos pouco a pouco, foi unha lástima a rotura do palier pola mañán, que houbéramos, bueno, a Iván non lle houbéramos ganado, pero podíamos estarlo apretando un pouquiño, bueno, pois polo resto todo bastante ben, bueno, divertíndonos e divertindo o público tamén, bueno, encantados aquí de estar en Noia. Supoño que a edición deste ano estivo moi condicionada pola climatoloxía. Sí, a verdade que os tramos estaban moi delicados, patinaban moitísimo, sucios, bueno, con moito cuidado e, bueno, intentando facer o mellor posible. Este rally pois ten unha tradición moi ampla aquí nesta comarca, non? Cada ano pois achéganse cada vez máis xente. Sí, a verdade que había moitísimo público, dadas as condicións meteorolóxicas que había, pois a verdade que se agradece. E, bueno, un 10 para eles e intentar que disfruten o máximo posible e, bueno, encantados. De cara á seguinte proba, Rally Botafumeiro, que expectativas tedes nesa proba? Hombre, en principio viñamos a esta carreira porque realmente é a carreira que nos queda cerca da casa. Tampouco non sei o que ten pensado facer, se imos facer algunha máis ou non, pero bueno, xa te digo, carreira, sin máis. A organización, que podes decir? Que che parece a organización deste rally? Supoño que non é a primeira vez que participas. No, a verdade que non, xa levo, non sei, uns cuantos rallies de Noia, pero bueno, a organización en principio non houve ningún problema. Bueno, todo ben, non houve neutralizacións, non houve, bueno, discorriu normalmente. Viñamos confiados en facer podium, pelear con Iván e con Alberto, e bueno, ao final, pues,
vimos que podíamos estar aí con eles. Bueno, con Iván ao final foi moi complicado porque vai moi ben. Abandonou Beirasán moi rápido e, bueno, xa nada, a terminar no podium foi o que fixemos ao final da carreira. E a resposta do coche, que tedes que decir? Eu penso que o coche que vai moi ben, a mí personalmente gustame moito como vai. Bueno, penso que é un coche que pode estar aí luchando por vitorias no gallego sin problema ningún. En canto ao que este rally xa o vedes consolidado no que é o panorama autonómico. Sí, este é un rally que ten moita tradición de toda a vida. Pues, foi o primeiro rally que vim ver na miña vida, foi este no ano 80 e pico. Bueno, é o rally que nos queda aquí cerca da casa, para nós é como o rally da casa realmente. Muchísimas gracias e enhoraboa por ese éxito. Moitas gracias, saludos. Na terceira praza, sendo ademais unha das sorpresas, os portugueses Ricardo Sousa e Nuno Sosa, con Mitsubishi Evo 10, vencedores ademais da Copa Top 10 Driver Pirelli. Ben, a mellor posible. Empezamos un pouco complicado porque o coche non estaba ben adaptado ao tempo, a la lluvia que estaba. Las segundas pasadas sí que conseguimos poner el coche a punto y empezamos a un ritmo bastante rápido y bueno, y fomos subindo en términos de clasificación y fue posible saber que podíamos ir a más y cada vez más, y como nos gusta ser bastante rápidos, pues luchamos hasta conseguirmos esta posición. Supoño que a climatoloxía que condicionou un pouco foi este rally, non? Sí, a climatoloxía condicionou un pouco porque os tramos resbalaban bastante, estaban moi suxos, con bastante lama e condicionou un pouco, mas penso que nos adaptamos facilmente e conseguimos fazer uns bons tempos. Un reto importante porque ademais o vosso coche non pertenece á clasificación. Sí, nós estamos no Grupo N. O Grupo N é un coche que ten unha brida máis reducida que os outros coches, non temos posibilidades de competir con Ares ou con Amador, tampouco con Meira, pero andamos aí peleando un pouco pelos primeiros lugares. Nos gusta competir, nos gusta andar fuerte e creo que demos o mellor, incluso conseguimos hacer en un tramo de scratch que foi moi gratificante para nosotros, que algo que buscábamos un día ou pelo menos soñábamos en eso. Que foi a resposta do equipo foi boa, non? A do coche respostou. Sí, a resposta do noso equipo foi moi buena. Nosotros los transmitimos o que pasaba con o coche e eles depresa nos puseron o coche a punto para que pudésemos fazer o resultado que fizemos. Non é a túa primeira participación neste rally, pero polo que me comentabas antes, si é a túa mellor clasificación. Sí, sin duda. Vamos a ver, yo empecé a seguir os rallies en 2008 en Galicia, porque nosotros empezamos en 2003 en Portugal, en los rallies, y siempre me gustó. En 2008, cuando empecé a mirar os rallies en Galicia, miré que había mucha xente, mucha afición, muchos coches diferentes, y en no 2009 empezamos, el primer rally que hicimos foi en Noia. E empezamos ben, pero pinchamos no primeiro tramo e, claro, foi imposible conseguir un resultado bueno al final, pero conseguimos bons resultados en las clasificativas. E, claro, a partir de aí nos deu ganas de seguir en el gallego e non pensamos salir. Se non seguimos en el gallego é porque non hai presupuesto ou porque pasa algo, porque me sinto en casa, ou mellor que en casa incluso. Teño que agradecer a uns aficionados que infelizmente non os conozco, pero tenía unha camiseta que les regalei, que me pediron por Facebook, les tengo que agradecer porque los mirei no tramo. E, bueno, eso me encanta porque hay gente que le gusta os rallies, que le gusta como andamos nosotros. E como eu cando era neno, ao final o mismo, que soñaba en ser piloto e ao final lo conseguí,
por pelear, por luchar, e creo que esta gente que tenga ganas, que lute, que non deje de pensar e de pelear por eso. Canto acabo de decir el que a xente aquí é moi participativa, que acude aínda que caian chuzos de punta. Sí, os portugueses tamén son algo aficionados polas carreteras, polas corridas, máis a norte de Portugal, mas notas que en Galicia é un pouco diferente. Os galegos gostan de rallies máis do que fútbol. En Portugal o fútbol é o que toda a xente gosta e os rallies é máis do norte. Aquí en Galicia toda a xente gosta de rallies e sentimos un apoio moito grande por parte dos galegos, nosotros que somos portugueses, e nos sentimos tamén bastante acariñados por os galegos, e por iso mesmo é que gostamos de estar cá e pensamos en continuar a estar cá a fazer o campeonato este ano e nos próximos. Seguinte proba, o Botafumeiro, supoño que expectativas tes de cara a esa proba, que expectativas de cara a este campeonato? Vamos a ver, non encaramos cada proba a tope, vamos a ver, sempre con o objetivo de ganar dentro do que é el campeonato nuestro, que es la Copa Top 10 y el Grupo N. Siempre que posible, siempre que el coche nos permita y siempre que nosotros estemos a punto, pues estaremos ahí. El Botafumeiro nunca lo hemos cogido, nunca hemos hecho. Este será el primer año, pues lo intentaremos preparar de la mejor forma posible y estaremos ahí para luchar. En canto a organización deste rally, que puntuación lle darías? Que tal foi? Sí, moi contentos, non hai ninguna queja, sempre me gustou a forma como sempre nos acariñaron desde o principio, desde 2009, nunca nos meteron pegas para nada, e creo que está bien. Os rallies, os cuatro tramos nos gusta, hai rápidos, máis lentos, a mí gustame particularmente este rally, me gusta moito. Sí, a opinión é a mesma. Botafumeiro ao próximo rally, vamos preparalo da mellor forma e de forma que possamos tentar vencer no que toca a Top 10 e Grupo N. Ese é o noso objetivo para que chegarmos ao final do campeonato e podermos ter un resultado dentro das nosas expectativas. A vosotros, Gracias. No resto das categorías, David García xudicábase o volante FGA e Diego Aneiros foi finalmente o vencedor na SR Cunjo. Unha vez rematado o rally e realizadas as correspondentes verificacións no parque pechado de La Barta, desenvolveuse a entrega de trofeos. Dende a organización valoraron moi positivamente o desenvolvemento da proba, na que non se produciron incidentes de consideración. Bueno, como transcurriu esta proba? O rally bastante normal, como sempre, máis ou menos. Algo imprevisto, como que nos botaron chinchetas nun tramo, bueno, puntas nun tramo, tivemos que limpar, ou que nos estuveron manipulando as emisoras e tivemos algún problema de comunicación, pero sin neutralización, é todo normal. En liñas xerais, podese decir que foi un rally tranquilo? Sí, bastantes abandonos, porque foi moi duro. Acabaron 77 coches, 227 que empezaron, pero os tramos había moita niebla e moito barro, e claro, moi duro para os
participantes todos. Falabas un pouco do temor, non? A meteoroloxía, e ao final, pois iso tamén condicionou. Moito, porque todo o mundo esperaba a chuvia, que estuvo todo o día, pero ainda era bastante feble, pero a niebla imposibilitaba a visión casi todo o tramo, sobre todo os 2 da mañá, bastante imposible. Cumpríanse un pouco as expectativas que tiña a escudería verde. Sí, por na nosa parte saleu todo bastante ben, digamos, como os últimos anos, por suerte, non nos podemos queixar por eso. En canto á participación local, que podes decir dos pilotos desta comarca? Hubo moitos, 25 da nosa escudería saliron, pero a mitad, polo menos, acabaron mal por accidentes ou por averías, pero os que conseguiron chegar aquí ao Parque Pechado, polo menos, serán os máis felices, porque son dos últimos que salen e a súa meta é acabar. Pois atopámonos con Javier Rodríguez, o presidente da Escudería Berberecho, organizadora desta 30ª edición do Rally de Noia. Hola, boas noites. Hola, moi boas noites. Bueno, contanos, como foi esta edición do Rally? Bueno, para nós, digamos que foi un éxito, porque solucionámoslo todo sin neutralización, sin accidentes graves, e bueno, en definitiva, casi sin fallos. Pero bueno, podemos dicir que foi un 30 Rally de Noia casi perfecto. Cumpríronse un pouco as expectativas que tiña desa... Sí, cumpliuse en afluencia de concursantes, cumpliuse en tramos, en público, en colocación da xente, en colaboración tamén. Bueno, digamos que o único que nos fallou un pouco foi a climatología. Falabas un pouco eso, de que iba a ser un dos condicionantes deste rally. Ao final, pois non houve así incidentes. Non, incidentes non, simplemente golpes pequenos, salidas de pistas, pero bueno, un rally para os pilotos, polo que hemos falado con eles, moi difícil, pola niebla, a chuvia, tramos sucios, moi embarrados, é difícil de chegar aquí ao parque cerrado a estas horas. É un pouco o que é o seguimento deste rally, porque cada vez máis xente se acerca a Noia para ver. Sí, bueno, nos non contábamos con tanta afluencia como tuvemos este ano, co días que tuvemos anteriores o mismo día do rally, pola climatoloxía, pero bueno, podemos comprobar in situ que sí se acercou moito aficionado, hai que agradecerlo. Desde aquí aproveito para darlle as gracias o ben colocado que estaba a xente, o que nos facilitaron o noso traballo. Un pouco que se fala todos os anos, supoño que organizar un evento destas características que é bastante complicado, non? Bueno, máis que complicado é laborioso. Complicado, tes unhas pautas a seguir e, bueno, casi todos os anos son os mismos, pero sí que é laborioso porque casi digamos que empezamos xa co do ano que ven. Entre as autoridades convidadas que tomaron parte na entrega dos trofeos atopábanse a edil de Deportes de Noia, Mari Domínguez, ou a propia alcaldesa de Lousame, Teresa Villaverde. As dúas destacaron tamén a importancia desta competición, non só polo seu aspecto meramente deportivo, senón tamén pola dinamización que lle dá a economía desta comarca. Pois sí, a verdade, mira, 30 anos máis, que son moitos anos que se ven celebrando o Rally Ría de Noia, e é verdade que para o Concello de Noia, que aposta moito polo deporte, tanto de base como para os grandes eventos como estes, pois consideramos que é un incentivo económicamente moi importante, sobre todo en época de crise. Este tipo de eventos que de entrada poden parecer pois, que é unha inversión moi grande, pero sí consideramos que é unha inversión boa, satisfactoria e que dinamiza un montón a economía pois, de Noia e da comarca, xa sea a nivel comercial, xa sea a nivel de participación da xente en Noia, hostelería, a xente que se desplaza, que consideramos que bueno, é unha aposta importante. Sabedes que hai 15 días ainda se celebrou o Campeonato de España de Duatlón, o mismo, é dicir, estáse facendo un esforzo enorme ahora mesmo en Noia co tema do deporte, precisamente porque creemos que é un aliciente. Entón non nos cabe dúbida de que está ben organizado. Por outra banda, bueno, eu comentando ainda aí co alcalde un ratiño, que o éxito de participación este ano no rally, porque foron 128 inscripcións,
que de alguma maneira podes pensar, bueno, está a xente disposta a participar no rally e gastar un montón de cartos para un día participar, pois parece ser que sí, que ten moito éxito, porque esas 128 inscripcións demostran que o Rally de Noia está de actualidade, cada día para diante, incluso en época de crise. Iso animanos tamén ao Concello a saber que estamos na línea adecuada. É unha prova deportiva que xa ten unha tradición consolidada, e para o Concello de Lousame, a pesar de que hai xente que te sinte incomodidades porque se lle corta durante unha hora o tráfico, é beneficioso porque é un deporte que hai que promocionar e que moitos establecementos hosteleiros os que temos, pois se ven beneficiados tamén por esta prova, non? Eu quixera aproveitar para felicitar a escudería porque é un traballo que empeza para o ano que ven, xa empeza mañán. Entón é un traballo de organización grande. Para a Protección Civil do Concello de Lousame agradecerlle o seu esforzo, igual que o Concello todos os de Protección Civil que participaron, e tamén as forzas de seguridade, aos agentes da Garda Civil, que fan posible que a cidade vial este garantida, non? É coñecido como Rally de Noia, pero boa parte do que é o traxecto e os tramos, a maioría deles, ou moitos deles, van polo Concello de Noia. Efectivamente. Creo que en Orixe, se non me confundo, se chamaba Rally Ría de Noia. Entonces, nós comarcalmente estamos dentro desa ría. Sí que é verdade que a maior parte do percorrido deste rally ten lugar en Lousame, Vilacova, Minas, Lesende, e a saída foi tamén en Lousame, pasan polo noso territorio que é extenso e como temos moita extensión en vías, por iso tamén hai a maior parte do recorrido transcurre polo noso concello. Casi se podría chamar Rally Noia Lousame. Iso queda para outra edición. Sí, pero sabemos que pertencemos a unha comarca, que estamos na ría de Muros Noia e que formamos parte dela, dende a RD, a asociación, e que o deporte se estende aos dous, de Noia e Lousame tamén. Non nos sentimos excluídos, aínda que a xente coñeza por Noia. Os pilotos xa preparan a próxima cita no calendario. Será a mediados de maio coa disputa do Rally Botafumeiro en Santiago, a terceira proba do Campeonato Galego de Asfalto.